Saúdos, familias. Neste ano que falamos tanto de virus, creo que é bon momento para que vos expliquemos que é un virus e cal é o virus máis perigoso para a saúde dos vosos cans. Empezamos. Se para ti os teus animais son unha parte máis da túa familia, esta é a túa canle en YouTube de Guillermo Campos, veterinario de familia. Pois mira, un virus é unha partícula viva, pero ultramicroscópica, moito máis pequena que unha bacteria. ¿Dónde está? Non lo veo. É nada máis que material nucleico e un estuchiño para telo dentro. Hai que ter en conta que ainda hai formas vivas máis simples, que son únicamente material nucleico, como os prións que causan a enfermedade das vacas tolas. ¡Qué loco estoy! Pero bueno, ese é un tema diferente. O tema é que os virus non teñen metabolismo propio, necesitan vivir dentro de células para poderse reproducir e cumplir o seu ciclo de vida. Entón, o parvovirus, o virus máis importante para a saúde dos cans, que fai? Pois vive dentro das células da piel interior do seu intestino delgado, que se chama mucosa. E faille tanto daño que materialmente se cae a cachos. O que resulta é que tes un animaliño que se pon triste, que deixa de comer, que vomita, porque non pode facer a digestión e o que ten dentro da tripa, por decirlo así, se pudre dentro, que fai unha diarrea moi apestosa e que normalmente ten moito sangue, a veces fan verdadeiros chorros de sangue, donde bota eses trozos de intestino, que, bueno, aí daste conta de por que se chama mucosa, porque recorda un pouco a un moco. ¡Qué bien traído! ¡Brillante! É unha enfermedade que cando é intensa pode chegar incluso a ser mortal e afecta principalmente aos cachorriños. Nesas cacas dos animais enfermos ou que replican o virus, porque un can adulto pode replicar o virus sin que lle chegue a causar a enfermedade de maneira patente. Están cheas de virus que despois quedan no chan e donde poden aguantar moitos meses, facilmente medio ano e en condicións favorables moito máis tempo. E cando un canciño que non está protegido polas vacunas, pois come no chan ou simplemente curiosea cousas no chan nun lugar contaminado, pode adquirir o virus e contraer a enfermedade. Por eso, os cachorriños, en tanto non están vacinados, non poden ir a calquera lugar. Vamos a lo que nos interesa, que son las vacunas. Por isto, que é super importante empezar a vacinar os cachorros, o ideal é empezar sobre as 7 semanas, é prácticamente o primeiro que vos vai contar o veterinario cando lle debedes un cachorriño novo. Tamén hai que ter en conta dúas cousas máis. Unha, este virus é unha adaptación aos cans dun virus dos gatos, que nos casos causa panleucopenia. ¿Cómo has dicho? Panleucopenia. Ah, vale. Os gatos poden ter unha enfermedade parecida, que normalmente non é tan grave, afortunadamente tampouco é tan frecuente, pero que está aí e que temos que terlo en conta. Os gatiños tamén hai que vacinalos. E outra, que o parvovirus non é o único virus que pode atacar o intestino dos cans. Hai máis, e é super importante evitar, sobre todo, que non haxa o que chamamos coinfeccións, que adquira dous virus ao mesmo tempo, porque a enfermedade tende a ser moito máis grave. O máis relevante destes outros virus que poden facer diarreas nos cans é un coronavirus. Imos falar no próximo vídeo dos coronavirus. Que é un coronavirus? Que tipos de coronavirus hai? Porque hai diferentes tipos de coronavirus que poden afectar aos animaliños que viven con nós. Prometido, este vai ser o próximo vídeo. Esto se veía venir. Pero recordade que nos podedes propoñer temas, que se vos gustou este tema non esquezades darlle un like, que se vos gusta Enxerar a Canle, vos unades á familia de Veterinario de Familia. E que os amigos de Veterinario de Pollo estades invitados a ter o voso espacio nestes vídeos para contarvos algunha experiencia que sexa interesante compartir todos, ou simplemente contarvos porque o voso animaliño é tan especial. Ata o próximo vídeo. Saúdos, familias.